da P9, a mí moléstame varias cousas, independientemente de como se foran, ou que grupos ou que tal. A mí o que máis me molesta é que, como presidente do Parlamento, tamén me sinto un pouco ofendido, coño, é que non se teña, é que xa non se acepte nin o debate dun tema trasladado desde o propio Parlamento, unanimidade, pero que valor lle damos ao Parlamento galego logo? Eso é unha cousa. Eu pediría, xo pedi nunha reunión de presidentes de autonómicos, pediría aos do Congreso, por favor, un pouco máis de respeto e consideración hacia os parlamentos autonómicos e, por favor, un pouco máis de celeridade nos temas que se trasladan desde os parlamentos autonómicos, que tamén somos de Dios. Claro, é que vamos, é que isto sí que a min eso me ofende como presidente do Parlamento, que xa nin se teña en consideración, independientemente de que non faga, pero é unha falta estaba todos de acordo comigo nese tema. Entón, bueno, eu eso sí que o defendería.